No, teño que contar, que me pasou onte á noite. Non podo esperar un momento, que estou agora facendo un traballo de bioloxía. No, por favor, que é moi importante. Vale, xa paso. Onte estiven falando por ese chat que ti me recomendaste para encontrar un mozo. E conocí a un rapaz super guapo e moi simpático que se chama Alfredo e ten 2 anos máis ca min. Quedei con el dentro dun cuarto de hora na entrada do instituto e estou moi contenta e nerviosa. E non pensarás ti, e aínda por riba ti só. Agora danse casos nos que o rapaz... Pero que dis? Como que só? Non pretenderás que vaia contigo. Ten unha cita, Cristina. Irene, non vou deixar que fagas ningunha tontería de que me poida arrepentir. Vou ir contigo, quedouse claro. Pero de que va? Deberías estar contenta por min, pero xa vexo que non. Porque ti esteas soa non significa que eu teña que facer o mesmo. Deberíasme apoiar, pero como vexo que non o vas facer, voume ver con Alfredo, queiras ou non. Irene, e non me digas, non podes ir ti só. Alfredo! É ti, Alfredo? Por fin xa topo. Pero non era que quedáramos na entrada do instituto? Alfredo, que Alfredo? Eu son Carlos, sei como estás a falar. Onte, polo chat, falei contigo. É que non te lembras, eu son Irene. Quen é esta, Carlos? Pode ser de que vai todo isto? Isto pinta moi mal, eu mellor marcho. Pero non, espera, non te vayas. Mira, rapaza. Carlos, mellor vámonos. Eu non entendo nada, non sei de que vai todo isto. Alfredo?